se puido presentar como aconteceu con Poeta en Nova York, a traducción do mítico libro de Federico García Lorca, que saliu no 2020, non houve maneira de presentalo. Entón, agradezo moito que me acollades aquí nesta casa, neste lugar tan maravilloso que eu xa coñecía, onde me sinto tan a gusto. Curros e Celso Emilio son libros de cabeceira, son sempre autores meus de cabeceira. Eu empecé escribindo seguindo os pasos de Celso Emilio, e o meu abuelo recitábame de memoria poemas de Manuel Curros, non? Entón, agradecer a Fundación Antonio Piñeiro, que estive en contacto con ele, que iba a ser unhas semanas antes, despois non puido ser, todas as facilidades que me deu, a Paula tamén, moitísimas gracias, e a Antonio por vir tamén